A reforma integral do pabillón deportivo do Colexio Sequelo en Marín suporá un investimento de 725.000 euros. Desta contía, a Deputación de Pontevedra chega ao 50% a través do Plan Mais Provincia, froito dunha colaboración a tres bandas entre a Administración Provincial, o Concello e a Xunta de Galicia. Vamos a tratar de mellorar cunha obra importante, unha obra de máis de 700.000 euros, donde tratemos de mellorar a cuberta, toda a fachada con aislamento para tratar, en definitiva, de facer este pabillón moito máis agradable ao seu uso e que non teña os inconvintes que moitas veces ao longo do inverno nos atopamos aquí. O proxecto consiste na substitución da cuberta e renovación das fachadas para mellorar o illamento e a eficiencia enerxética. Está prevista a renovación das carpinterías e vidros no inmoble, así como a instalación de bombas de calor con enerxía renovable e a renovación das instalacións eléctricas para afondar na sustentabilidade do mesmo. Tamén se intervirá na contornado o pabillón para mellorar a accesibilidade. Un proxecto no que se contempla, como xa dixo a alcaldesa, temas de accesibilidade, temas de eficiencia enerxética e incluso creo que temas de digitalización, o cual foi un proxecto completo e un proxecto moi valorado polos técnicos da Xunta de Galicia e por iso acadou o 50% do seu orzamento. A reforma do pabillón do Sequelo non é o único proxecto no que a Deputación colabora co Concello. A través dos plans de cooperación está previsto o investimento este ano no municipio dun total de 2,4 millóns de euros, destacando máis d'1 millón de euros do plan extra para a humanización da rúa Tiro Naval Janer. É moi doado cando ao outro lado te atopas unha alcaldesa como María Ramallo, que os proxectos que plantexa son de sentido común, de necesidade, que cando concurre con outras da provincia ou incluso de Galicia obtén moita puntuación e logo, desde sempre, a predisposición a colaborar. En materia deportiva, a Deputación destinou dende o 2023 case 1,2 millóns de euros a actuacións no Concello de Marín. Destaca, entre outras, a reforma do pabillón da Cañota, recentemente inaugurado.